As xornadas de folclore volven un ano máis á provincia co seu 40 aniversario. Nesta edición contará coa participación de 6 agrupacións folclóricas procedentes de Arxentina, Chile, Filipinas, Irlanda do Norte, Ucraína e Xeorxia, que suman 187 artistas que actuarán por toda a provincia entre o 11 e o 21 de agosto. Eu creo que un dos momentos máis esperados do verán cultural na nosa provincia. A verdade que estamos ademais este ano celebrando un efeméride especial. Estamos a falar xa de 40 edicións, un 40 aniversario que nos significa ou nos sinala a importancia e a tradición desta actividade cultural. Os concellos pequenos que ao mellor non hai a posibilidade de acercarse ás cidades, que ter un cartel desta categoría nas nosas vilas, a verdade é que é de agradecer. Esas vilas que durante uns días serán o escenario de colorido, de relacións multiculturais e de ver outras culturas que de outro xeito non sería posible. A Deputación, a través do Centro de Cultura Popular Xaquín Lorenzo, organiza este festival. O éxito destas xornadas eu creo que consiste na calidade do espectáculo. Brevemente, recordar, vamos millorando de ano en ano. O que agora se produce non é un escenario en onde van subindo distintos grupos, non é un espectáculo, unha produción artística de primer nivel, onde o primeiro que se mire a calidade. Primeiro, calidade dos grupos. Aquí hai que decir que moitos deles, moitos membros son profesionais, aínda que veñen como amateurs, e calidade nos equipos de montaxe, de luz, de son. É toda unha produción que facemos con 16 espectáculos en 10 días, o cual eu creo que para a calidade que ofrecemos é imposible ofrecer máis en menos tempo. Durante a súa celebración, cada noite haberá 2 espectáculos en 2 vilas diferentes da provincia, protagonizados en cada lugar por 3 agrupacións, onde crean un espectáculo de case 2 horas de duración para amosar a música, o baile e o vestiario tradicional do seu país. Ademais, trátase de espectáculos gratuítos para o público.